Hola. No es para la prueba de sonido, un momento. Boas tardes. Disculpen un pouquiño o retraso, que non é nada, pero, bueno, a señora secretaria atopouse con un accidente nese sitio que decimos todos, que atasca todo, que é a ponte do Pasaxe, non? Ben, iniciamos este pleno extraordinario solicitado a petición inicialmente de doña Patricia Blanco, que concelleira do Grupo Socialista, firmada por o resto dos grupos políticos, relacionado ca situación do Vicente Otero Valcárcel nestes momentos. Foi dictaminado pola Comisión Informativa este luns pasado e paso a ler o punto. A exposición de motivos. A escola inclusiva é un dereito fundamental que garante a igualdade de oportunidades e a atención axeitada ao alumnado con necesidades educativas especiais. No noso concello, os centros educativos sofren importantes carencias de recursos humanos e materiais destinados a este alumnado. Estas limitacións dificultan o desenvolvemento real dunha educación inclusiva, comprometen a calidade do ensino e xeran unha sobrecarga tanto para o profesorado como para as familias. No caso concreto do plurilingüe Vicente Otero Valcárcel, resulta imprescindible a dotación urxente de persoal de cuidado e atención de tarefas cotiás, unha mestra ou mestre de pedagogía terapéutica ou adicional, unha mestra ou mestre de audición e linguaxe adicional, a creación dunha aula máis en cuarto de educación infantil, dado que non se respeta o acordo acordado cos sindicatos. A Xunta de Galicia, como administración competente en materia educativa, debe asumir a responsabilidade de dotar os centros con estes medios humanos e materiais, garantindo unha planificación axeitada e o cumprimento dos acordos laborais vixentes. Proposta de acordo. O Pleno do Concello acorda instar a Xunta de Galicia a dotar de maneira inmediata os centros educativos de Carral e, en particular, o plurilingüe Vicente Otero dos seguintes recursos: persoal de cuidado e apoio para o alumnado con discapacidade, un profesional de pedagogía terapéutica adicional, un profesional de audición e linguaxe adicional, a creación dunha aula máis en cuarto de educación infantil, reivindicar unha planificación educativa axeitada, dar traslado do presente acordo á Consellería de Cultura, Educación, FP, Universidades da Xunta de Galicia, Presidencia da Xunta e Xefatura Territorial da Consellería en A Coruña. Ben, intervencións. Señor Bello. Nada, simplemente decir que estou de acordo, por eso apoiamos Señora Blanco Fidalgo. Incidindo no que xa está feito, vou vos ler teño autorización, está a nai e máis o pai están presentes, un dos nenos que foi avaliado a semana pasada sin coñecemento do prazo das familias. Quen foi avaliado non yo comunicou a familia, sino que se enteraron precisamente por redes sociales desta avaliación. É un alumno que foi valorado e ten un 35% de discapacidade e unha dependencia de grado 3, a dependencia absoluta, e necesita cuidador, aínda que o equipo de valoración diga o contrario. A mesma persoa que o valorou otorgou o ano pasado un cuidador sin que houbera modificacións sustanciales, este ano non. Comenta que se enteraron por as redes sociais. A familia conta, ademais de que non lle queren dar certos informes por escrito, pero conta cun informe de pediatría no que se indica que a situación con respecto ao ano pasado é prácticamente a mesma. Entonces, urxe que a este rapaz en concreto, o cuidador, e, polo que eu sei, hai dous rapaces pendientes de valoración, un deles non se lle pode valorar porque está ingresado no hospital, e outro que está pendiente, que creo que se incorporou ao colexio. Grazas. Señora Rebuñal. Dende o equipo de Alternativa dos Veciños vimos apoiando a AMPA neste tema desde hai tempo, e imos a seguir facendo. Trasladamosles a educación tanto telefónicamente como a través de diferentes escritos a situación e esta falta de recursos que é inconcebible por parte da Xunta.
non é entendible a posición que se está a adoptar. A semana pasada viñeron a valorar a un dos nenos, que o ano pasado, como ben dixo a señora Fidalgo, necesitaba de cuidador e agora din que non o necesita. Hai 2 nenos máis aínda sen valorar. Están sen valorar todos os nenos que necesitan a ele. En torno a 61 nenos, sen contar todos aqueles nenos que ao longo deste ano se lles detecte algún problema. Non é concebible que nenos con problemas como poidan ser disfemias, tartamudez, dislaias, non sexan tratados en idades tan teperás por falta de recursos de personal por parte da Xunta. E o tema dos PTs e cuidadores para os nenos cos problemas realmente graves é inaudito. A Xunta sigue desoíndo as advertencias que se fixeron dende hai semanas, fan oídos xordos. Os nenos teñen dereito a recibir unha educación pública de calidade e a Xunta ten obriga de garantir ese dereito. Na comisión informativa o señor Mouriño informounos de que están todos os días chamando á Xunta para tratar o tema. Creo que as chamadas non dan resultado, non son suficientes. Trátase de estar pelexando continuamente, polo que vemos, non se trata de acudir ás manifestacións ás 9:27 cando acaban ás 9:30. É algo que está a acontecer en distintos concellos, as semanas pasan, o problema persiste e as familias van ter que asumir costes de especialistas e o máis preocupante é que esos nenos que teñen problemas tan graves van a estar sen cuidadores. Como política, como membros do grupo de Alternativa de Veciños, como veciña e como nai, se a Xunta non fai nada, se con este pleno extraordinario non se consigue presionar a Xunta, espero que o Concello tome medidas. O Concello non ten competencias en educación e non pode contratar directamente nin a PTs nin a eles, pero sí que pode reforzar servicios complementarios. Entón, instamos neste pleno a Xunta para que solucione os problemas e de igual maneira para que o alcalde, se non se consiga a través da Xunta, faga o que ten que facer. Gracias, señora Rabuñal. Por suposto que ten toda a razón en canto a que si asistimos a esas manifestacións que dan a entender que hai un descontento importante. De feito, hoxe hubo unha huelga, creo que secundada por bastante xente a nivel Galicia do profesorado que queren menos que as ratios dos alumnos que sexan cada paso menos alumnos por aula e entendemos que posiblemente sexa o mellor pos nosos nenos e por suposto que non vamos catimar esforzos. Si no suposto que a Xunta que si ben se leva avaliado 2 nenos falta un terceiro que por desgracia non está en canta cuidador, que non está pois eso, que está no hospital, pero teña a completa seguridade que si por calquera circunstancia esa criatura se incorporara ao colexio e non houbera cuidador, non escatimaríamos esforzos para nada por parte do Concello para suplir calquer deficiencia. Estamos totalmente en solidaridade ca selección de pais e nais e cos pais e nais de todos os nenos do Vicente Otero Valcárcel, igual que do Instituto, incluso da Galiña Azul, en canto a que non podemos escatimar medios humanos para calidad da educación de Carrol. Alguna intervención máis? Señor Bello. Se non entendí mal, quere decir que no caso de que non chegue ese cuidador ou cuidadora, o Concello farase cargo da situación destes rapaces a través contratando cuidador ou cuidadora para eles. Eso que te entendí. Eu creo que a prioridade poñamos na situación desas familias que posiblemente xa bastante esforzo están facendo como parte dos sufrimientos que poden ter de non ter unha criatura pois que se defenda como calquer outro como para complicarlles máis a vida e si é por temas de recursos humanos non teña dúbida que si dentro do que sin alterar por suposto o que é o protocolo de educación, pois estaríamos dispostos a axudar no que puidéramos. Alguna intervención máis?
Votos a favor da proposta do pleno solicitado por parte de todos os grupos políticos aquí presentes nesta corporación para mellorar a calidade do ensino en Carral e que non haxa as deficiencias que se puntualizan no que aparece e que leo a secretaria. Votos a favor. Aprobado por unanimidade. Bueno, pois como son as 8 da tarde, procedemos ao inicio do pleno ordinario que lle corresponde como último xoves de mes impar que nesta sesión plenaria xa ordinaria convocada para estas 8 da tarde temos, como ben saben, pois fai poucos días que asumimos a responsabilidade do equipo de goberno que ainda está sin formar. O primeiro punto, aprobación das actas das sesións plenarias ordinaria de 31 de xullo de 2025 e sesión extraordinaria de 4 de setembro de 2025. Vamos ca ordinaria de 31 de xullo de 2025. lerna, algunha obxección? Algunha obxección? Votos a favor? Por unanimidade. A do 4 de setembro de 2025. Algunha aclaración? Votos a favor? Aprobada por unanimidade. Segundo punto, dación de contas dos decretos do 323/2025 de data 28 de xullo de 2025 ata o 413 de 2025 de data 19 de setembro de 2025. Algunha aclaración? Algunha aclaración? Señora Rebuñal. Nos decretos da dación de contas solicitei por rexistro unha copia do expediente X, quer decir, está no escrito, non o quero decir aquí, pero é o número de decreto 403/2025, vale, que está dentro destos, entón se mo poden facilitar. Sí, por suposto, non só ese, sino que dende esa pois, temos do 434 461 que son hasta onte mismo e ten a súa disposición, non só ese, sino todos considero oportunos. Aquí ten do 400, creo que paraba no 413, non? Pois xa adelantamos ao próximo pleno, xa ten do 434 461, ten a súa disposición cando termine o pleno, se quere paso e sobra, pero bueno, tenos. Pero ese, por suposto, que solicitou. Non se vota como a dación de conta. Terceiro, robos e preguntas. No, antes de nada, creo que perdón, disculpa. Creo que presentou o Grupo Socialista dúas mocións, as cales, unha vez xustificada a urxencia e exposta a justificación de urxencia, procederemos á votación. Bueno, a primeira das mocións fai referencia tamén vindo un pouco a colación dos problemas que ten o CEIP. Sabemos que os problemas non só os ten o CEIP, sino que a Galiña Azul tamén tivo problemas este ano, quedaron rapaces sin poder acceder. O IES tamén ten problemas de saturación, entonces creo que é fundamental unha coordinación entre centros e máis co Concello e outras administracións públicas. Entonces propoñemos a creación, por fin, despois de moitos anos, do Consello Escolar Municipal, de maneira que tanto os colexios, as xuntas directivas dos colexios, os pais, nais, alumnado, AMPAs e Concello vayan todos a unha e se coordinen entre eles, tendo en conta que somos un concello pequeno, entre que os alumnos entran con 3 anos na Galiña Azul e salen con 16 do IES, non? E teñen unha continuidade. Sí, eu considero que é suficiente. Votos a favor da urxencia?
Moi ben, pois expoña a moción. Vale, a educación constitúe un piar fundamental para o desenvolvemento personal, social e cultural da cidadanía. O artículo 27 da Constitución Española recoñece o dereito á educación e encomenda aos poderes públicos a promoción das condicións necesarias para garantir unha ensinanza de calidade en igualdade de oportunidades. A Lei Orgánica 2 de 2006, de 3 de maio de Educación, no seu artigo 119, establece a importancia da participación da comunidade educativa e das administracións públicas na programación xeral da ensinanza. Pola súa banda, o Real Decreto 1694/1995 de 20 de outubro regula a composición, competencias e funcionamento dos consellos escolares municipais, órganos de consulta e participación dos distintos sectores implicados na educación a nivel local. Ademais, a legislación galega en materia educativa no marco das competencias da Comunidade Autónoma de Galicia, artículo 31 do Estatuto de Autonomía, promove a coordinación entre administracións e implicación das familias, profesorado, alumnado e entidades sociais na vida educativa. Neste sentido, resulta necesario que o Concello de Carral conte cun órgano estable de participación, debate e coordinación en materia educativa, que sería o Consello Escolar Municipal, que servirá como espazo de encontro e cooperación entre a comunidade educativa e a administración local, co obxectivo de mellorar a calidade do ensino e atender as necesidades específicas do municipio. É algo que, aínda que sempre foi necesario, os problemas que están sufrindo os centros educativos do Concello e o previsible crecemento demográfico van que sexa urxente a creación deste órgano de representación. Por todo exposto, o Grupo Socialista no Concello de Carral somete a votación a seguinte moción. Proposta de acordo. 1. Crear o Consello Escolar Municipal de Carral. 2. Dotar o Consello Escolar Municipal das seguintes funcións principais: asesorar o Concello en todas aquelas cuestións relacionadas coa educación no termo municipal, promover a coordinación entre os distintos centros educativos e o Concello, facilitar a participación da comunidade educativa e das entidades sociais do municipio na planificación e mellora dos servizos educativos, e levar propostas ás administracións educativas competentes para atender as necesidades detectadas no ámbito local. Terceiro, establecer a composición do Consello Escolar Municipal, garantindo a representación do Concello de Carral, dirección dos centros educativos, profesorado, pais, nais e titores e titoras legais do alumnado, segundo corresponda polos niveis educativos existentes, persoal de administración e servicios dos centros, asociacións e entidades de carácter educativo, social ou cultural do municipio. Cuarto, encargar á Alcaldía e aos servizos xurídicos e administrativos municipais a redacción e aprobación do regulamento de organización e funcionamento do Consello Escolar Municipal, que deberá ser sometido a pleno para a súa aprobación definitiva. E quinto, dar traslado deste acordo á Consellería de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades da Xunta de Galicia, así como os centros educativos e asociacións implicadas. Grazas. Alguna intervención? Unha intervención? Ben, pois, parecenos moi ben porque 4 ollos ben máis que 2 e, sobre todo, se estamos todos pendientes do que pode pasar ca educación en Carral. Eu diría incluso o Concello, dentro do Concello, pois todos os grupos políticos que conformen a corporación que estén presentes nese Consello Escolar. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Rogos e preguntas? Ai, perdón. Veño con traballo. Bueno, a segunda moción, eu cando solicitei, igual non o solicitei de maneira máis correcta, pero solicitei comezar este pleno ordinario con un minuto de silencio en solidaridade co pueblo, co xenocidio en Gaza, cos vítimas do xenocidio en Gaza. E a exposición de motivos, bueno, non hai máis que ver o telediario, non? Estamos vendo constantemente que o que está pasando en Gaza, estamos vendo que o que está pasando, hoxe estaba vendo pola tarde asombrada o que está pasando ca flotilla que vai ca axuda humanitaria, atacada por drons cando están todavía en aguas internacionais. Bueno, o que a proposta do pleno, pois, despois, bueno, se leerá en caso de que se considere urxente, unha serie de puntos de respaldo a calquera actividade, tanto do Goberno como da Unión Europea, en relación a apoio ao pueblo de Gaza condenando o xenocidio en Palestina. Votos a favor da urxencia da moción? Propoño, señora Blanco Fidalgo, que guardemos un minuto de silencio.
Señora Blanco. Vale, a proposta de acordo que sometemos a votación é a seguinte. Respaldar a posición do Goberno de España en defensa da paz e a solución dos dous estados e o respeto do dereito internacional humanitario recoñecendo a Palestina como Estado. 2, reiterar a absoluta condena ao xenocidio e a ocupación ilegal de Israel en Gaza e Cisjordania defendendo as resolucións das Nacións Unidas e as fronteiras do 67. Exixir ao Goberno de Israel activamente o alto o fogo inmediato e permanente, expresar apoio incondicional á liberación de todos os reféns e mostrar solidariedade coa sociedade civil democrática israelí que se manifesta en contra das accións do seu goberno en Gaza, condenar enérxicamente todos os actos terroristas perpetrados por Hamas, incluindo os atentados do 7 de outubro de 2023 en Israel, apoiar as medidas anunciadas polo presidente do Goberno e o ministro de Asuntos Exteriores, Unión Europea e Cooperación no marco do Consello de Ministros que constitúen un paquete pioneiro de accións para deter o xenocidio en Gaza, perseguir os seus responsables e apoiar a poboación palestina. 7. Manifestar o seu apoio ás conclusións e recomendacións da Comisión Internacional Independiente de Investigación sobre os Territorios Palestinos Ocupados, establecida polo Consello de Dereitos Humanos da ONU, que denuncia a Comisión de Actos Xenocidas en Gaza e reclama a adopción de medidas inmediatas para protexer a poboación civil e garantir o cumprimento do dereito internacional. 8. Apoiar as iniciativas e medidas adoptadas pola Unión Europea en defensa do dereito internacional humanitario e protección da poboación civil palestina e a promoción da paz e da solución de dous estados. 9. Reiterar o apoio da Unión Europea á Liga Árabe á Declaración de Nova York adoptada na Conferencia Internacional da ONU presidida por Francia e Arabia Saudí en favor da solución de dous estados, instando a Hamas a desarmarse e entregar o control de Gaza á Autoridade Palestina baixo supervisión internacional. 10. Reclamar o acceso completo, seguro e sen restriccións de axuda humanitaria á poboación palestina, conforme os principios de imparcialidade, independencia e neutralidade, e rexeitar o uso da asistencia humanitaria como instrumento de guerra. 11. Manifestar o compromiso deste Concello coa solución de dous estados, coa legalidade internacional, a defensa dos dereitos humanos e a paz, así como a súa solidaridade co pobo palestino, especialmente con quen foron vítimas directas da violencia, do desplazamento forzoso ou da destrucción dos seus fogares e infraestructuras. 12. Dar traslado do presente acordo ao presidente do Goberno, o Ministerio de Asuntos Exteriores, Unión Europea e Cooperación, os voceiros dos grupos parlamentarios do Congreso e do Senado, o Parlamento Europeo, a Embaixada de Estado de Palestina en España e a Federación Española de Municipios e Provincias, FEM. Alguna intervención? Unha intervención? Pois ben, en que tan esas palabras moi de moda, se é xenocidio, se deixa de ser xenocidio, se é masacre, o que si está claro é que están morrendo xente inocente e non debemos permitilo. Se este gesto de Carral pode facer algo, pois benvido sexa. Aplaudo a proposta do Grupo Socialista e votos a favor. Aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto de rogos. Rogos e preguntas. Señor Bello. Señor Fidalgo. Vale. Bueno, como preguntas en relación ao servicio de axuda no fogar, que non seguimos, bueno, imagino que sigue sin resolver esa situación, non? Que, bueno, a intención é como está a situación, se tiveron algunha reunión xa cas traballadoras ou coa empresa, quen vai asumir a esta concellería en coque adicación, bueno, creo que xa comentar algunha vez con vostede, ou, bueno, se sei que o comentei xa non sei con quen, creo que é unha área suficientemente importante como para que sexa a propia alcaldía quen asuma, en caso de que non o sexa a alcaldía, pois polo menos unha adicación importante, non? Toda vez que vostedes votaron a favor da moción presentada por esta voceira para o control da empresa, concesionaria van poñer en práctica este protocolo? Continuo con o resto das preguntas. Vai a seguir falando de servicios sociais? Non. No, pois sí, tuvemos de feito unha compañera miña, concelleira, estuvo falando con cas personal da axuda no fogar, plantexaron unha serie de inquietudes, trasládanse á empresa, pero queda moito que facer. Os primeiros contactos non foron negativos, enténdese por un lado, a máis por parte da empresa, que non se está facendo ben nin por un lado nin por o outro, pero o que si está claro é que nos vinderos días veremos xa frutos de cara
a quitar conclusións xa obxectivas. Perdón, con respecto ao protocolo que está proposto e aprobada a moción, que vostedes votaron a favor, se vai a implementar? Por suposto que vamos a intentar que se sepa en todo momento todo o que pase en servicios sociais, respetando, por suposto, a intimidade das persoas afectadas. Vale, a segunda pregunta é cal é a postura de, bueno, señor alcalde, máis do goberno con respecto aos parques eólicos planificados que afectan ao Concello de Carral. Ben, vamos a intentar por todos os medios que eses parques eólicos se poñan en outras partes. Eu creo que hai outros sitios onde se poden poñer sin afectar directamente a nosa calidade de vida, e non só a calidade de vida, sino relacionado co tema que pode producir non só calidade de vida deficiente, sino outras cousas máis contraproducentes, e pelexaremos como hasta ahora, incluso máis, con informes contundentes para evitar que no Val de Barcia se asenten parques eólicos. Vale, gracias. Con respecto ao Pexón, non sei se tivo tempo de revisalo e de ver como está, que prazos manexa e se vai haber algunha reforma co que deixou o meu compañeiro a medio facer. Ben, tuvemos unha primeira reunión, a primeira toma de contacto dende, pois eso, fai 6 anos ou 6 anos e algo que deixei de ser alcalde, e a situación é a mesma, non? Os documentos están ali, como dicía, non nun queixón, sino nun pequeno armario. Tuvemos o primeiro contacto ca empresa redactora, que é Estudio Técnico Gallego, e de feito o próximo luns virán xa un pouco a plantexar xa cales son os plazos a seguir. Temos a sorte de que dende o ano 2019 ao ano 2025 que estamos agora non hubo cambios de lei nin a nivel nacional nin a nivel autonómico, polo tanto podemos seguir con ese proxecto que tiñamos de aprobación inicial no seu día. As alegacións estaban resoltas por parte do estudio que habíamos encargado e, bueno, unha vez as alegacións se den a coñecer, por suposto, con algunhas subsanacións por parte do anterior equipo de goberno, incluso o anterior, pois expoñerase ao público e intentaremos aprobarlo provisionalmente. Plazos, só lle podo dicir que intentaremos por todos os medios non facelo, é dicir, a primeiro toma de contacto foi o outro día durante unha hora co redactor do proxecto. Este lunes pois vai este redactor do proxecto plantexarnos xa os posibles plazos e a partir de aí non teñan dúbida que vamos a convocar, como se fixo dende o ano 2011 ao ano 2019, a convocar todas as reunións nas cales haxa que tomar decisións de cara ao que o plan xeral en Carral, vais a convocar aos distintos grupos políticos, a toda a corporación que poida asistir para que vexa in situ o tema. Como podrá ver, os medios que ten o Concello de Carral en canto ao urbanismo, pois non pode redactar un plan xeral. Temos que escudarnos na empresa que seguimos tendo contratada, creo que do ano 2010 ou así, cando se iniciou o proxecto, e, por suposto, que estará a nosa disposición para todas as inquietudes que podamos ter. Insisto, toda a corporación vai a saber en todo momento os pasos que están dando no plan xeral. Considero que é unha cousa moi importante como para que non sea dun lado nin do outro, sino que tiñamos que participar todos, porque é o futuro de Carral. Vale, esas modificacións que entendo que se terán en conta as que fixeron os anteriores gobernos, non? Quero dicir, as sanacións que fixeron os anteriores gobernos van incluídas nese novo documento. Ben, no seu día había, tampouco non lle podo falar legalmente o 100%, non? Legalmente, quero dicir, si pode incumprirse ou non, pero si lle podo dicir que todas aquelas incorporacións que puderon haber feito os grupos de goberno nestes 6 anos pasados teñen que terse en consideración.
e valoraránse. Que pasa? Que non están sometidos ás alegacións, non están expostas ao público, polo tanto, eu creo que o plazo que para que quitemos dunha vez o plan xeral, creo que expoñer ao público as alegacións que hai ahora mismo, que xa están incorporadas nese novo documento, e someter, como non estuvo exposto ao público, someter esas modificacións e esperemos que saían adiante, si cumplen a lei. Como saben, é dicir, temos a aprobación inicial. Ahora, unha vez exposta ao público, aos afectados, esas alegacións, o paso seguinte é a aprobación provisional. Unha vez aprobado provisionalmente, que ten que aprobarse por maioría aquí neste foro, o que despois xa depende non do Concello, sino que depende da comunidade autónoma, que se cumpre todas as leyes deixa de cumplir. Polo tanto, eu creo que nos queda moi pouco para a aprobación provisional, se todos temos vontade de que se quite adiante, independentemente de cando coincida, non? Hai moitas veces que falan, coincide en época electoral, deixa de coincidir e tal. Eu creo que o plan xeral non debe mirar os colores políticos, nin deixar de mirar. Eu creo que é unha cousa para apostar hacia o futuro e que te o carral ordenado e que poidamos eso, ter terrenos para poder facer cousas, ter planificadas os viales para non ter que andar expropiando, e todas esas cousas creo que son máis que positivas. E de aí sale ese plan xeral que levamos anos e anos e todos queremos que se aprobe. Non só o Grupo Popular, sino creo que todos. Vale, bueno, sigo con problemas de vello, con problemas de vello, pero bueno, ten que perdonar que non lle deamos o período de gracia porque, bueno, xa vostede estes temas os conoce de fai anos, non? Que xa veñen detrás. A depuradora do Quenllo, non sei se xa tuvo algún tipo de contacto ou con Aguas de Galicia ou Consellería de Medio Ambiente, Deputación, Unión Europea, que sexa que nos poida dar fondos ou subvención, como se nos ten que patrocinar alguén. Sí, ben, estamos retomando, de momento non hubo contacto cos redactores dos proxectos que habían proposto, non? Para de cara que a fondos europeos que nos pertenecían, non? Como Concello limítrofe co Concello de Cerceda, que por ter a central térmica de Meirama, pois nos pertenecían un montón de diñeiro para poder aprobar. Non, hasta ahora, pois non se conseguiu. Estamos pendientes de intentar a ver se eses proxectos, se se pode conseguir que teñan unha puntuación mellor para poder encaixarlos en algún sitio, e ao mesmo tempo si decir que, por suposto, xa falei ca Consellería de Medio Ambiente, xa falei co Director Xeral de Aguas de Galicia, por suposto co xefe territorial, e estamos traballando para que a depuradora do Quenllo non siga contaminando. Podo dicir, ademais, con as directrices, mire que cousas rarísimas, que eses parámetros que envían nos cales contamina ou deixa contaminar, pois estes días dou negativo, é dicir, non contamina, que manda isto, non? Pero, bueno, sí que é unha cousa prioritaria, temos que, vamos, é quizás das cousas máis prioritarias que podemos tomar ahora mismo. Vale, con respecto ao centro de saúde, sabemos todos como está. Vostede sempre se mostrou partidario de facer un novo centro de saúde. Bueno, non sei cal sería a solución, se un centro de saúde novo, se reformar o que hai e aproveitalo en turno de mañá e tarde. Sabemos que a Xunta de Galicia xa se mostrou aberta ao estudo desta situación. Non sei se hai algún avance con respecto á situación do centro de saúde. Ben, sí, falouse ca Consellería de Sanidade, e claro, fai un momento este faloume do plan xeral, e eu digo yo mesmo, dicir, oye, dinos onde queredes que se faga un novo centro de saúde e empezamos a estudiarlo, non? Eu creo que o centro de saúde que no seu día pois foi bon, no ano 88, hoxe en día queda obsoleto, e inda que si ben os recursos humanos dos que contamos podemos nos sentir orgullosos, pero si non das instalacións, non? Eu creo que unhas instalacións mellores, máis axeitadas e incluso, pois eso, que non generaran gasto de ningún tipo ao Concello, sería o ideal. Si lle podo dicir, cando falei co conselleiro, que díxome, bueno, pois nun principio dime onde se pode situar un novo centro de saúde.
Por iso que agora temos, como digo outro, a pelota no noso tellado, que temos que buscar un algo donde poidamos colocar ese tal. Seguro que non vai ser cos presupuestos de 2026, pero se eu pensando no 27 ou 28, se lle propoñemos un sitio idóneo, pois pode ser realidade un novo centro de saúde. 27 e 28, estamos falando de 2 ou 3 anos vista, non se pode facer nada co que hai agora, que te costas na camilla e ves arriba as situacións de humedade. É dicir, algo hai que facerlle antes de en breve ao que hai ahora mismo. Despois que se faga un novo estupendo, pero polo menos amañar o que hai ahora e pedirlle a Xunta de Galicia que dote de medios de recursos humanos suficientes para poder abrilo pola tarde, porque as listas de espera están sendo moi importantes. Usted sabe que, tampouco non imos rizar o rizo, non? Usted sabe de sobre que non vai haber servicio de atención sanitaria no Concello de Carral, no Centro de Saúde de Carral polas tardes, non? Temos un punto de atención continuada que é o de Cambre, polo cal nós temos que atender o de Cambre como o resto dos concellos, como a Begondo, pois ten que ir a Betanzos ou Cerceda a Laracha, non? Eso non está máis que claro. Posiblemente, cando falemos de moitos máis habitantes, pois poderemos falar de que tiñamos un punto de atención continuada aquí en Carral. Non podemos tampouco ir en contra do que son pois esas cousas que calculamos. Dicir, se hai que ir a poñer unha sinal de 50 é porque debemos ir a 50, porque máis de 50 pois podemos ter un accidente, o accidente será máis grave do que é. Por iso que hai uns baremos, hai unhas ratios a isto. Eu considero que dicirlle a xente que pola tarde vai estar o centro de saúde aberto sería engañada. Eu, polo tanto, de verdad, dicir, ojalá, pero non podo dicirles que vamos a intentar porque sei que me van a decir que non. Pois temos un punto de atención continuada de Cambre. Sí, podemos facer outras cousas importantes e paralelas. Oi, se alguén necesita que hai que ir a Cambre, e agora mesmo ainda que se mellorou algo o servicio de transporte público, que hai que facer un esforzo e temos que usar pois ese transporte público pequeno, como pode ser taxis ou que sea, pois a disposición dos usuarios que teñan que necesitar, que necesiten nese momento de ir a un punto de atención continuada. Pero, bueno, sí, por suposto que non é normal é que pois haxa goteiras ou deixe de haberse, o mantenimiento depende do Concello, non é unha obra importante na cal teña que asumir a Xunta. Eu penso que, falando además que temos un Concello saneado, penso que é o chocolate do Loro blanquear un pouquiño os techos, non? Sí, creo que con respecto á apertura do centro de saúde pola tarde non me expliquei con o que quería decir. Eu non pido un PAC, non pido un punto de atención continuada, pido consultas pola tarde. É dicir, ahora mesmo pides unha consulta no médico de cabecera, o normal é que non o teñas na mesma semana, seguro que non. En enfermería para análisis poden pasar 15 días, 3 semanas facilmente. Eu non pido un PAC, o PAC o temos en Cambre e as urxencias na Coruña. Non é o que pido é que haxa consultas pola tarde e que o pediatra este a jornada completa. É dicir, recursos humanos de atención primaria, non de atención a urxencias. Non lle son experto en temas sanitarios, pero sí lle podo dicir unha cousa. Temos un equipo de personal sanitario excepcional no Concello de Carral, no centro de saúde que temos. Sabemos tamén como funciona o centro de saúde. Si todo o mundo que solicita cita e vai, non hai esas colas que ten que haber. Por iso que habría que solucionarlo. Non o sei. De todas formas, como falamos fai un pouco do tema de educación, que o que se necesite importa quen tea, quen deixe de estar, e si o que ten que haber, pero xustificado. Eu, se me pode demostrar, ou se usted ten algún tema no cal poidamos incidir e que non se funciona como hai que funcionar, non cabe duda que imos a onde faga falta. E acompañámonos. Fai unhas semanas, ou, xa fará máis dun mes, que saliu unha nova, de feito no centro de saúde había algún cartel de que tiñamos que asistir ás citas, sobre todo en enfermería. Pois eu saquei o meu listado e tiña analítica, varias analíticas, porque por motivos varios teño moitas analíticas. En cambio salía que eu non asistira a esas citas. Entonces, as cifras que dá os Sergas de quen asiste ou non, eu non puide non asistir a unha cita e ter unha analítica dese mismo día.
Sí que lle podo enseñar, e de feito están publicadas en Facebook, as miñas citas, a miña disponibilidade de citas a semana pasada, tiña o médico de cabecera para 10 días despois, a enfermera para analítica para 15 días despois. Eu non podo facerlle caso a un cartel que di que non hai citas porque a xente non acude, cando eu teño unha analítica feita, supóngase, do día 9, e a aplicación me di que o día 9 non fun. Entón, de onde sacaron o meu sangue? Cuidado con esas cifras. De feito, creo que eu trasladei ao centro de saúde que teñan cuidado con esas estadísticas porque non son correctas. Estou totalmente de acordo con usted. Incluso personal, xa non está falando de que lle dixeron, sino que lle pasou, pois non debe pasar, claro que sí. Continuo. Bueno, un tema que está facendo un ano ahora mismo, máis ou menos aproximadamente. Me gustaría saber que vai facer para recuperar os voluntarios e voluntarias de protección civil, para recuperar o servicio de protección civil que teñamos pois, a estas alturas do ano pasado. A verdade é que ten usted razón, que non me dá non 100 días ni nada parecido, non? De inmediato. Pois sí, comentámoslo entre os compañeros, pero ainda non tomamos ningún tipo de decisión. Por suposto, queremos ter voluntarios de protección civil como había fai aproximadamente ano e medio, 2 anos, que non sabemos onde raios van, pero temos que recuperalos, non sei como, pero temos que recuperalos, e entre todos os que firmamos a moción de censura vamos a conseguir que teñamos un servicio de protección civil axeitado que é o Concello de Carral. Vale, por último, unha nova desta mañá, sei que tuvo unha reunión cos alcaldes da comarca, non, en relación ao aeroporto de Alvedro, non? Unha reunión ca alcaldesa da Coruña, que asistiu vostede, ou sí, asistiu, de acordo. Non sei se nos pode decir ou avanzar que consistía a reunión, que se falou. Ben, a verdade é que convocado pola alcaldesa de A Coruña, convocounos a todos os concellos da área metropolitana, os cales asistimos a maioría deles, desde Carballo hasta Betanzos, incluso unha representante da Diputación, e ao mesmo tempo había un representante de Lugo, ainda que non era político. O que se trata é, temos 3 aeropuertos en Galicia. Dos 3 aeropuertos que temos en Galicia, os movimentos que hai en Galicia neses 3 aeropuertos son 5,9 millóns de usuarios. E atopámonos con que, claro, a Coruña ten uns condicionantes en canto, pois, que ten a Estrella de Galicia, que ten Inditex, que ten a propia banca, que ten empresas, pois, de Ferrol, Navantia, as cales, pois, o aeropuerto da Coruña necesita uns servicios, non? Ou dicir, uns horarios e incluso, pois, uns itinerarios dunha maneira. Vigo ten outras predileccións, como poden ser, pois eso, que teña Citroën ali, e Estrenadis, pois, o que fai é que bueno, pois, que promova ese aeropuerto de Peinador. Santiago, pois, ainda que é o epicentro, é o máis grande, pois está un pouco pensado pois, no turismo e ao mesmo tempo pois, no Xacobeo e en todos o que é os peregrinos, non? E, bueno, cada un anda polo seu lado, e ao andar cada un polo seu lado, que fai pois, estas empresas multinacionais, como pode ser Ryanair, di ou me puñen descartos ou senón marchamos, non? E foi o que pasou, que supón pois, que as outras que quedan agora, pois Iberia ou Vueling ou estas que quedan, pois, como non teñen unha competencia, non teñen low cost, o que fan é pois, que non nos costen máis os viaxes para ir a andar por aí adiante. O que se plantexaba, e creo que con bon criterio coincidimos todos, é que AENA, que é o responsable de todo o tema este, que, por certo, ten beneficios, ten 19.000 millóns de euros de beneficio que tuvo este ano pasado, non? Pero non se molla en canto a exixir as empresas ou incluso colaborar con esas empresas con esas de avións para que se queden ou que se implanten e tal. É un pouco, pois, botalles a culpa pois ás cidades, non? Claro, a cidade da Coruña interesa allí que haxa vuelos, pois, por eso, polas empresas tamén que hai ali, pero ao mesmo tempo polo turismo. A Santiago tamén, e a Vigo tamén. Pero o caso é que AENA
en vez de unificalos, ainda que sí, hai un consello, e ese consello está composto por o que é a ENA en sí, despois está a comunidade autónoma, está o Ministerio de Transportes, e despois está as cidades nas cales hai aeropuertos, non? Coincide, ademais, que reclamaba o alcalde de Culleredo, pois que non está representada ali, si está a Coruña, porque o aeroporto de Alvedro non está na Coruña, si está en Alvedro, en Culleredo, daquela, e o home, toman decisións, amplían o chisme, mándame cortar eucaliptos, mándame todo, e eu non me entero de nada, entero os da Coruña, entero os de Santiago, entero os de Vigo, pero os de Culleredo non. Por iso era unha proposta. E involucrar e meter a Diputación, as diputacións, 4 diputacións, involucradas tamén nese plantexamento. E, por suposto, a Xunta. A Xunta, ao parecer, pois, aporta 13 millóns de euros todos os anos para promocionar o Xacobeo, e iso pois, revirte en que haxa vuelos, pero non directamente cas empresas de vuelo. En que quedamos? En que exixirlle a ENA, que ainda encima ten beneficios, que nos atenda a estes 3 aeropuertos, e ao mesmo tempo, aparte de exixirlle, que nós, pola nosa parte, tenemos que facer algo, non? Porque non é andar peleando os de Vigo a máis os da Coruña para traer a Ryanair para aquí ou para ali, a Ryanair a ver quen me dá máis, para aquí ou para ali, non? Eso eu creo que tiñamos que estar por encima do ben e do mal, e temos 3 aeropuertos, que a mí facía falta un solo, ou fan falta os 3, aí xa non o sei, pero polo menos que non se peleen entre os 3 que temos aquí, porque o Sá Carneiro do Porto, agora mesmo leva, é dicir, parecer, e hoxe deron a cifra, 5,7 millóns de gallegos, o ano pasado, o ano 2024, voaron desde Sá Carneiro, desde o Porto. Cando nós aquí, no 24, entre os aeropuertos, voaron 5,9. Algo malo estamos facendo, por eso que eu creo que temos que unar esforzos. Carral, pois non ten aeropuerto, pero si temos a afección esa da aérea, pero que si, dicirlle aos nosos máis directos de arriba que se poñen de acordo que non anden peleando entre o de Vigo, da Coruña e o de Santiago, co da Coruña e o outro, e os portugueses que nos están levando o que hai. Por iso, ainda encima, que sea máis barato ir, voar, levar o coche, hora e media para Lugo, hora e media para aquí, que saia máis barato que ir desde Santiago, desde a Coruña a Madrid, e despois ir a calquera vuelo internacional, algo mal estamos facendo. Por lo tanto, foi a conclusión que chegamos, e de aí salirá un foro no cal a veces espabilamos. Moitas gracias. Alguna intervención? Pois ben, antes de empezar coas rogos e preguntas que lle quero facer, en vista das preguntas que lle fixo a señora Fidalgo, quero aproveitar para comentarlle que en Noraboa, por conseguir falar co director xeral de Augas e cos de Medio Ambiente, cando este equipo de goberno leva meses e meses a través de varias solicitudes telefónicas, escritos e correos solicitando e non se nos atendeu, e tal e como publicamos en redes na nosa página, tiñamos unha cita para mañán, e cando souperon que non estábamos no equipo de goberno, o señor Roi considerou non apropiado atendernos. A través da nosa insistencia, falou directamente comigo, e máis co equipo de alternativa. Entón, dixo que nos iba a atender para escoitarnos as nosas queixas, a pesar de que eu, o alcalde, e máis no seu momento a xurídica e a secretaria xa estivemos reunidos con el para tratar este tema, vai nos atender como veciños, eso sí, cando el considere na súa lista. Entón, felicito porque a vostede en 10 días atendeu e a nós durante varios meses non nos quixo atender. Con respecto ao de que non contamina, tamén en Noraboa, señor Mouriño, da depuradora, leva moitos anos contaminando cada vez que mandan os resultados. Ao mellor equivocouse, o que recibiu foi a de San Vicente, que esa non contamina. Con respecto ao centro de saúde, fala vostede que ten que conseguir unha finca. Mire como conseguila, se fai unha boa xestión e ten remanente de tesorería, ao mellor pode a conseguir antes de esperar ao 2028. Con respecto ao que fala do mantenimento do centro de saúde, que non ten importancia pintar unhas
unhas cousas, están, mire, o centro de saúde está solicitado por parte do grupo de alternativa dos veciños desde hai tempo que o asuma a Xunta. Desde o ano 2016 tiña que estar feito eso. No 2022, no mes de agosto, teñen toda a documentación ali. Deben de ter máis de 10 escritos por parte nosa enviados. Sacouse a nota de prensa de que o Concello, e mandouse o escrito, que a partir do día 31 non íbamos a asumir esas competencias. Están entregados todos os recibos que asume o Concello para que os asuman a partir de dicha fecha. Porque vostede aquí, nun pleno dixo, que a Xunta daba unha aportación económica para poder sufragar ese mantemento. Falaba vostede de aquel momento de casi 30.000 euros. Mentira, as contas de intervención están aí e non ascende a esa cantidad. Podellas pedir á interventora mañán para que vexa que non son 30.000 euros. Pero ainda así, ainda que foran 30.000 euros, o Concello de Carral non ten por que asumir un gasto que é cousa da Xunta. E mentras que os obreros están limpando o que está con mo do Concello, están deixando de facer un servicio noutros sitios que ao mellor son importantes. E xa lle digo, os veciños non ten por que estar asumindo uns servicios como son auga, luz, limpeza, xardinería, que ten que asumir a Xunta. E ao mellor obras que hai que facer que non as ten por que asumir o Concello. Con respecto á protección civil, vou dicir unha cousa. Eu non vou a politizar protección civil. Non o fixen en ningún momento desde que estuvemos nós no equipo de goberno e non o vou a facer agora. O que sí o que non vou a consentir é que se lle engañe aos veciños. Dende o momento en que un traballador que estaba cubrindo unha baixa foi dado de baixa na Seguridade Social porque se incorporou o personal de emerxencias a cal estaba sustituindo, esa persoa de forma automática publicou nas redes do Concello Protección Civil cerrado permanentemente. Eso era denunciable. Eso era denunciable. Esa persona non era de protección civil. Repito, esa persona levaba emerxencias. Estaba sustituindo unha persoa que estaba de baixa. No momento en que ese puesto foi cuberto, Protección Civil falamos directamente con eles. E iso de que din que Protección Civil perdeu os voluntarios, eu non sei en que mundo viven. Viven nun mundo paralelo. Protección Civil hai un secretario, Protección Civil sigue funcionando, Protección Civil hai voluntarios, Protección Civil estuvo aquí na festa da empanada e máis nas festas do Socorro, 5 personas en cada turno. Protección Civil estuvo na festa do pan e Protección Civil acudiu a varios actos como foi a festa da espuma que se fixo aí recentemente. Protección Civil ten pedido unha subvención por parte deles e por parte do Concello. Entón, non sei en que mundo paralelo viven e non sei o que lle queren engañar aos veciños. Protección Civil sigue funcionando e se non, falen con quen teñen que falar, que ele intentouse poñer en contacto con vostedes en varias ocasións e non o atenderon. O secretario de Protección Civil. Entón, con respecto aos temas que trataron, non vou a decir nada máis, só que as cousas están aí e a verdad só ten un camiño. Desde o día 10 de setembro, a 1:15 é vostede o alcalde do Concello de Carral, despois da moción feita cos tránsfugas. Gustaríame que nos dixera o que fixo nestas 2 semanas, que foi o que vostede priorizou. Nestas 2 semanas, que foi o que vostede considerou máis importante? En que priorizou? En que se dedicou estas 2 semanas? Vai a seguir facendo máis preguntas ou quere contestar? Prefiero que me conteste unha a unha, se pode ser. Entón, podría retomar, empecé a contestar... No, quero dicir, as outras non eran preguntas, as outras eran aclaracións. A primeira pregunta que lle fago é nestas 2 semanas que leva vostede como alcalde, que foi o que vostede considerou como prioritario, que se dedicou estas 2 semanas? Bueno, pois o primeiro que fixen foi chamar a todos os sitios onde realmente había que chamar, non? Como ben sabe, eu non salín de Carral desde o ano 1962 que nacín. Durante 16 anos tocoume estar gobernando e durante outros 6 estar na oposición. Pero antes de estar na oposición, eses 6, había estado 12 antes, sabe?
Polo tanto, sei un pouquiño como funciona o Concello e sei as necesidades que hai. E estes últimos 6 anos vin que había unha serie de necesidades e o que me plantexei foi neso. O que me acaba de decir fai usted un momento, non? Que pasa ca depuradora do Quenllo? Que pasa co centro de saúde? Que pasa con protección civil? Todo eso foi o que fun facendo. Se usted sigue, eu direille que seguí todas as cousas que usted, todas as direccións que usted me está marcando, eu podo asegurarlle que estuve tocando as todas. Sí. Por suposto, vou dicir outra cousa. Señora secretaria, toda o de alta hoxe, verdade, na Xunta Social? Hoxe empezo a ser alcalde, vale? Cobrando, vale? Desde o momento en que se fixo a moción a 1:15, usted é o alcalde de Carral. E ten que responder polos veciños de Carral. De todas as prioridades que me acaba de decir, pareceme sorprendente que falou da depuradora, do centro de saúde, antes fixolle unha pregunta á señora Blanco, non mencionou o SAF. Durante meses acusaron a alternativa dos veciños dunha mala xestión no servicio, de expedientes que estaban sen resolver durante meses. Sorpréndeme que non o nombrara como o primeiro punto, cando é o máis importante do Concello. Reuniuse vostede personalmente coa empresa? Mire, eu vou a dicir unha cosa, a mí encantaríame poder ser respetuoso con vostede. E vou intentar. Home, eu estou sendo bastante respetuosa. Eu pregunteille se reuniu vostede personalmente coa empresa. Vou a volver a dicir, mire, como ben sabe usted non se acorda, o seu compañero que está aí ao lado, acórdase que dicir, falo eu, mando eu, tal, a cala e tal. Non lle vou a ser. Si lle vou a dicir, si quere que lle conteste a todas as peticións, preguntas que usted me fai, eu non teño inconveniente ningún en contestarles. Ahora, si quere que fagamos un monólogo ou un diálogo, teña completa seguridade que non, entende? Non é un monólogo, señor Mouriño, só lle estou preguntando se se reuniu co SAF, ca empresa do SAF. Vostede personalmente, sí ou non? Eu como vou a reunirme ca empresa do SAF cando teño un equipo maravilloso de personal? Non ten as competencias a concejala. Voulle a pedir un favor. Voulle a pedir un favor para que nos levemos ben. Non, si quere, non, é dicir, tampouco non me vai a tal. Eu, si quere, seguimos falando, todo o que queira usted e tal. Pero estamos nun salón de plenos. Mire pa aquí. Mire pa aquí. Mire para estes veciños, mire usted o que estamos aquí, somos 13 concelleiros ou 12 que falta alguén. Vale, un respeto, pídolle un respeto. Pero en que lle faltei ao respeto? Perdón, primeiro é non interrumpir. Usted fai máis preguntas e eu intento contestarlle. Ahora, si quere, volvo a dicir, si quere que fagamos un diálogo, non hai inconveniente ningún, salimos para fora, montamos un diálogo noutro sitio, pero neste salón de plenos. Neste salón de plenos non vai a por aí, porque non lle vai ben. Non me vai a contestar esa pregunta. Non se reuniu vostede ou si, vale. Seguinte pregunta. Hai varios veciños que nos trasladan que queren saber cando veñan ao Concello a que hora poden vir, quen nos vai atender, a onde se teñen que dirixir, porque hai veciños que se queixan que nestes últimos días viñeron e que se lles mandou vir ao día seguinte. Cando vostede nunha reunión dixolles aos técnicos que non se podía decir que viñesen ao día seguinte. Entón os veciños preguntan en que momento poden vir, teñen que pedir cita, como poden facer. Sí. Tema da licitación dos servicios das escolas deportivas. Houve unha mesa de contratación, a empresa entendo que non sei se vai a ser adxudicataria ou non, faltáballe unha serie de documentación, reclamouselle. Gustaríame saber como está este expediente, se a empresa presentou algo, se non o presentou, se hai baixa temeraria ou non a hai, máis que nada porque a semana que ven, tal como poñen as bases, empezarían estas actividades. Entón, queremos saber como está avanzado este expediente. Pedino por escrito e non se me contestou. Sí. Novas Carral. Hai uns días comunicaron a través da páxina do Concello que Novas Carral xa funcionaba.
Gustaríanos saber quen se ocupa de Novas Carral, quen leva esa xestión. Máis que nada, e voulle explicar por qué. Porque hai varios membros do grupo de alternativa dos veciños e xente achegada que non recibimos os mensaxes. Entón, quero pensar que é porque non funciona ben ou porque hai algún problema. Non me gustaría pensar que se está excluindo a cidadáns deste grupo de difusión de ámbito municipal por motivos de afiliación política, porque vulneraría principios legais básicos como o dereito á información dos cidadáns, dereito á participación política e o principio de neutralidade institucional, que obriga as administracións públicas a non discriminar por razóns ideolóxicas, tendo posibles consecuencias como denuncias por discriminación. Non me vai decir tampouco quen se ocupa desto, non? Quen nos xestiona. Sí, vaimo decir quen nos xestiona. Contrato dos domingos de baile. Fai 3 días publicaron na páxina do Concello de Carral un cartel do inicio dos bailes de domingo. Tamén me gustaría saber quen se ocupou de facer esas xestións, se fixo un contrato, se non o fixo, quen falou coa empresa, porque empezan o día 5, tampouco me vai a contestar, non? Voy a contestar a todo. Vale. Non por escrito, é dicir, ahora mismo, Vale. in voce, dice así. Moi Voy a ben. contestar a todo. O 19 de agosto saliu publicada a orde do 30 de xuño do 2025 pola que se establecen as bases que rexerán a concesión de subvencións ás entidades locais para programas de inclusión social para os anos 2025 a 2027. E por parte do Grupo de Alternativa dos Veciños estaba a mirada enfocada nunha das posibles liñas de actuación. Queremos saber se se solicitou, porque o plazo acabou o 19 de setembro. E igualmente, o 22 de agosto do 25, saiu publicada a orde do 13 de agosto, pola que se aproban as bases reguladoras para a concesión de subvencións para a contratación de persoas mozas inscritas no Sistema Nacional de Garantía Juvenil. E tamén estaba toda xestionada esta subvención, prácticamente, quedaba a presentala. Quero saber tamén se se presentou ou non, que se acabou o plazo 22 de setembro. E se me contesta isto, deixo a última pregunta para despois, cando me conteste isto, porque están relacionadas, é preciso que me responda isto. Levantarei o pleno. Vale, É mellor que me entón faga vou a pregunta acabar. agora. Sí, entón vou no acabar. O artigo 73.3 terceiro da Lei Reguladora das Bases do Réxime Local establece que os dereitos económicos e políticos dos membros non adscritos non poderán ser superiores aos que houberan correspondido de permanecer no grupo de procedencia. E así o ratifica a sentencia do ano 2020 da sección 4ª da Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Supremo. Tal, e como xa dixemos no pleno da moción, os tránsfugas non poden asumir concejalías, non poden cobrar sueldos, non poden ser personal de confianza, nin dar órdenes aos técnicos, nin ser tenientes de alcalde, nin convocar, nin coordinar os funcionarios e os técnicos. A día de hoxe, 26 de setembro, non fixo vostede o decreto de nombramento dos membros do goberno, posto que se así fose, debería de dar conte hoxe no primeiro pleno. E tales como establece o artigo 114.1 do ROF. A día de hoxe, ningún dos seus concejales ten competencias delegadas. Ningún foi nombrado oficialmente mediante decreto de alcaldía e ningún ten funcións executivas, polo que non poden representar o Concello nin intervir en decisións ou reunións oficiais e non pode falar en nome do Concello nin xestionar asuntos públicos. Entón, en vista do anterior, se un tránsfuga que non foi nombrado formalmente para formar parte do equipo de goberno non pode representar o Concello nin intervir en decisións ou reunións oficiais como se fose membro do goberno, non pode falar en nome do Concello, nin xestionar asuntos públicos e non pode coordinar nin dirixir os técnicos, nin darles ordes. Non pode ocupar despachos no Concello. Se o fai, pode incurrir en usurpación de funcións públicas. Se o fai, repito, pode incurrir en usurpación de funcións públicas. Se representa o Concello sen un nombramento legal, pode haber delito penal, tal e como establece o artigo 402 do Código Penal, onde pode chegar a ser castigado con penas de prisión de 1 a 3 anos. O alcalde, coñecedor desta situación, pode incurrir en prevaricación por omisión, consentimento de irregularidades administrativas e responsabilidade disciplinario contenciosa.
Para os técnicos, que implicaría? Os técnicos só poden obedecer a autoridades legitimamente designadas, é dicir, o alcalde, os concejales delegados por decreto ou a superiores jerárquicos administrativos. No caso do tránsfuga e dos concejales, se non hai decreto de delegación, non teñen autoridade legal para dar instruccións, polo que implicaría para os técnicos en que pudesen incurrir en responsabilidade disciplinaria ou administrativa. Estar actuando fora das súas funcións, responder disciplinariamente se eran coñecedores de que o tránsfuga ou os concejales non tiñan competencias, e as actuacións administrativas basadas en ordes de un falso delegado é nula de pleno dereito, polo que os informes, xestións ou reunións convocadas polo tránsfuga poden ser impugnadas ou anuladas. Os empleados públicos deben actuar con obxectividade, legalidade e neutralidade política, polo que obedecer a alguén sen competencia legal vai en contra desos principios e pode ser denunciable. A secretaria do Concello ten un papel fundamental como garante da legalidade, según o artigo 3 do ROF e o artigo 92 bis da Lei 7/1985. A secretaria debe de velar para que o tránsfuga non asuma competencias que non lle foron delegadas, para non incurrir en infraccións do deber do control de legalidade e para non incurrir en complicidade administrativa en actos de nulo de pleno dereito. Dito isto, señor Mouriño, pode explicarnos a nós e a todos os veciños de Carral, en calidade de que o acompañou a vostede o señor Bello no acto de clausura do obradoiro da Reserva de Biosfera Emprego Verde, en calidade de que o señor Bello ocupa despacho na planta primeira do edificio do Concello, máis concretamente no despacho da anterior concejala de Facenda, situación vista por varios veciños, visto por min mesma o día 23 de setembro de 2025 pola mañán e corroborado por varios funcionarios, técnicos e empregados do Concello de diferentes áreas. En calidade de que o señor Bello trata directamente coas empresas e fai trámites e xestións, como é o caso coa empresa adxudicataria da obra das pistas de tenis, o xoves 18 de setembro ás 6:30 da tarde, como é o caso coa empresa do SAF, o 22 de setembro a 1:30 no edificio Toñito Espiñeira, en calidade de que o señor Bello se reúne cos técnicos na Casa de Cultura sen presencia do alcalde o 23 de setembro pola tarde de 5 a 7:30, en calidade de que o señor Bello fala coas empresas para facer xestións de servicios, señor Mouriño, pode respondernos? Sabe vostede que tanto o tránsfuga como vostede están actuando de forma ilegal e mañán á primeira hora terán por rexistro a documentación pertinente para actuar contra a ilegalidade que están cometendo. Xa me pode contestar. Ben, moitas gracias. A verdade é que casi a persona esta que teño que fai as funcións de secretaria non me vai facer falta. Mellor. Porque xa vexo que vostedes controlan. Eu con preguntarles a vostedes se sei a onde teño que ir e a onde fun. A verdade que me parece moi ben. Pois mire, podo dicirlle unha cousa. Eu creo que o primeiro pleno no cal presido sendo vostede concelleira é unha pena, non? Que cando fixemos todos estes plantexamentos que había fai un momento, incluso falar de cousas atroces, como pode ser unha guerra en Gaza ou todo eso, e que tuvemos todos de acordo. Eu que lle brindo a oportunidade de que estemos todos de acordo, que fagamos todo o que poidamos por Carral, e que usted, con esa... Usted non era así. Eu conocía antes. Mire, que me falta o respeto é vostede. Xa puxo na prensa palabras que non vou a decir aquí porque non vou entrar no seu xogo. É tan fácil como contestarlle as preguntas que non está ningunha desencamiñada. Ninguna. É tan fácil como sí, no, que me diga quen leva novas, que me diga quen fixo o contrato, que me diga en que priorizou e que me diga que teño razón no da ilegalidade que está cometendo o señor Bello. E non hai máis. Ben, con isto, gracias, e con iso non me interrumpa, como ben, usted puido observar e puido escoitar. Non interrumpín para nada mentre usted fixo todas as declaracións esas. Pídolle de favor que non o faga. Vale? E vou a contestar a todo. Ben. 7 concelleiros que estamos por este lado, máis un máis que do Grupo Socialista, 3 concelleiros aí, somos 11, que faltan? Perdón. Bueno, solo lle podo dicir unha cousa, non? Usted agora advertiunos unha serie de cousas legales nas cales
sei que sí, que seguro que si pon aí que a legalidade é así, pero nós estamos dentro da lei, e podo dicirlle o seguinte, 7 concelleiros, estamos a facer cousas por Carral, bríndome a que ustedes nos acompañen, e sermos máis, e podemos conseguir máis cousas, e pode vir usted comigo onde queira. Home, se ahora mesmo vamos a aplicar a lei desa maneira, como hai que aplicar esa lei, por favor. Por suposto que vamos a aplicar. Non me volva a interrumpir. 2 anos e medio, ou 2 anos e 4 ou 5 meses, eu jamás, ou, bueno, alguna vez deixeio caer. Sabe cales son as funcións dun asesor? Usted sabe cales son as funcións dun asesor. Verdad que o asesor non pode dar órdenes ao personal? Verdad que un asesor non pode utilizar medios do Concello? Simplemente ten que asesorar ao alcalde. Nós dixemos ya en algún momento, para nada lle dixemos nada ao equipo de goberno. Sabe por qué? Porque consideramos, entende, que ustedes eran os que gobernaban e se necesitaban ese tipo de servicios, ese tipo de plantexamento, pois benvido sea, non nos metemos para nada. Si lle advertimos algún día, oye, pois eu teño entendido que a lei di que un asesor non pode facer as cousas que está facendo. Pero está traballando, benvido sea. Está ganando os seus cartiños, benvido sea, non pasa nada. Non pasa nada. Ahora, que usted tea enfadada porque un dos concelleiros ou os concelleiros traballamos, por favor, non se enfade por iso. Porque hai un pouquinho dixo que non estábamos no Concello, que non había quen dicirlle nada. Se estamos, porque estamos. Se non estamos, porque non estamos, por favor. Non, por favor, eu pidolles, de verdade, mire, quedan 19 ou 20 meses de legislatura. Recibémonos ben. Fagamos todo conxuntamente. Verdad que hai moitas necesidades en Carral? Fagámoslo entre todos. Eu bríndome a que ustedes aporten ideas. Usted quere vir conmigo a reunión do director xeral de Aguas? Quere vir? Eu bríndome a que usted viña conmigo. Quere vir? Podes contestar? Sí, Ahora ou se despois? me dixía ou non, sí. Vou ir ca xente que representa o partido. Ben. Como veciña. Dixéronme que non me atendían. Eu bríndome como alcalde que son, que pedín a entrevista concederme a entrevista como alcalde, porque sempre hai esas cousas, entende? Ten que haber un alcalde, o alcalde ten que mandar. E o alcalde falle caso, ou a alcaldesa, vale? Non o séquito, o alcalde, ou a alcaldesa, a quen toquei. Vete na porta e teñe que atendelo. Sabe por qué? Porque en Galicia hai 313 concellos, e un deles é Carral. E teñen que atendelo. Pero non un séquito, non sei que, toda a historia. Petar na porta como hai que petar. E nada máis, de verdade, eu bríndome non, invito a que veña, que me acompañe. De verdade, gustaríame. Seguro que vimos con máis cousas para Carral das que eu podo imaginar. Con toda a imaginación que usted ten. E co traballador que é, seguro, que traemos máis cousas. Veña comigo, de verdade. Pero bueno, eu sí podo dicir que o 22 de agosto, que acabou o plazo de tal, para isto de garantía juvenil, por suposto. O plantexamento inicial era un arquitecto. Entendo perfectamente, non? Pero esta solicitud que se facía era un arquitecto que tuvera menos de 28 anos e que fora arquitecto ou arquitecta para axudar aquí no Concello. Usted imagínase hoxe en día que tipo de arquitecto ou arquitecta este no paro que teña menos de 28 anos e que sea máis ou menos arquitecto. Non creo que a cantidade, que a falta que hai de arquitectos. Por lo tanto, sí, solicitamos isto, pero solicitamos un administrativo, porque consideramos que un arquitecto hoxe en día que tuvera eses perfiles, que tuvera menos de 28 anos e que tuvera no paro, pois non serviría. Primeiro, xa non viría pola cantidad, que me parece que era que iba a cobrar 1.200 ou 1.300 euros, tampouco non creo que viñera, non? Por iso que desistimos e, sí, non perdemos a subvención, igual que ningún programa de inclusión social. E, bueno, usted fálame do baile dos domingos. Home, eu creo que está contratado xa por ustedes desde o inicio de ano, polo que a mí me dixeron algúns servicios. Novas Carral, pois levas un concelleiro que é concelleiro,
como vostede era concelleira, levaba vostede antes. Agora leva outro concelleiro, neste caso, pois un concelleiro tanto un como outro. Aportamos todos todo o que hai. Sí, señora, sí, como vostede levaba antes. Eu non era partidario disso, eu nunca fui un partidario desas cousas. Eu creo que os concejales temos que facer política, os concejales temos que atender aos veciños, pero temos que atender aos veciños por aí adiante, non aquí, non ocupar despachos, nin cousas desas. Para iso xa temos funcionarios, temos moitos, 50 e pico, son os que teñen que atender aos veciños, entende? Nós atender aos veciños por aí adiante, e preguntáis que é o que é, que é o que hai ou que é o que non hai, non? Pero, bueno, contesta. Escolas deportivas, pois pode dicirlle que, gracias a Dios, o día 1 van a empezar as escolas deportivas, está todo en perfectas condicións, solicitouse documentación a alguna empresa que non había solicitado no seu día, pero si lle podo dicir que, non teño por que dicirlle a empresa adjudicataria, en público, porque non sei se é público, creo, non? Non sei. Sí, yes. Bueno, pois Jairo, que estaba traballando durante estes anos pasados, pois vai a seguir levando as escolas deportivas, vai a empezar o día 1, como todos os anos. Día... sí, falamos do tal. Sí, desde o 10 de setembro son alcalde, dicía yo fai un momento, sí, e desde esa non parei de buscar cosas. Mira, podo dicir, fun á Consellería de Presidencia, fun ao director xeral secretario xeral de Deportes, o señor Leti, veu denegada a subvención das gradas. Mira que non acabar o 55% dos puntos, mira que estaba mal plantexado o cousa, para que agora que tiñamos que facer un convenio e darlle voltas e voltas e voltas, vas facer as gradas igual. Esas cousas son as que hai que facer, e non esperar a que te reciban, hai que ir por aí polos sitios e petar e tal. Mire, hoxe mesmo estuve ca diputada de Vías e Obras e quedei para a semana que ven, se quere acompañarme, acompáñeme, para inaugurar, ou para a semana que ven, ou para a seguinte, inaugurar esa ponte maravillosa que fixeron aí en Quembre, que hai que agradecellos, porque fixeron unha obra importantísima, e ao mesmo tempo tamén dicir, xa que temos esa ponte tan maravillosa, que menos que desde os chás, desde a delandeira hasta esa ponte, polo menos fainos aceras, fainos beiras rúas, non? Pois xa temos unha memoria preparada, porque ademais xa estaba, desde o ano 2019, xa estaba preparada para iso, non? E depois pregúntame usted que é o que pasou con Protección Civil. Eu, fai un momento, eu creo que lle dixe que me gustaría que houbera moitos voluntarios de Protección Civil. Eu non estou falando dos profesionales nem deixar os profesionales. Se lle podo dicir unha cousa, acaba de dicirme dunha figura secretario de Protección Civil, non sabía nin que había secretario, nin presidente, nin deixar de haber. Comigo non falou nadie. Comigo non falou nadie de momento. Sí, había unha persona que é bombero, que é veciño noso daqui, pola festa do PAN, que vou falar un día comigo, de momento falamos, pero vamos, de outro tipo de cousas que non, para iso. E usted falame tamén, non, do centro de saúde. O centro de saúde, no seu día, cando se fixo en 1988, que foi un logro importantísimo que fixo no seu día Juan Manuel Vara Rodríguez. Ese centro de saúde estaba da forma que está ainda hoxe. É dicir, tiña que asumir as responsabilidades do Concello. Non só este, senón ao mellor, ainda hai ao mellor 15 ou 20 máis que ainda non se cambiaron, porque naqueles tempos era moi bon, e por iso non se cambiou ainda. Outros eran dispensarios deses médicos e por aí hoxe en día son centro de saúde e asumimos a Xunta. E ese noso, como era tan bo, ainda estaba con eso. E a cando lle digo que a Xunta que dá ou deixa de dar, non, usted non escoitou que eu lle dixen no seu día, no pleno, cando lle dixen que era que isto estaba financiado, que viña diñeiro paralelo por outro lado. Seguro que non chega, non? Pero verdad que é certo que a Federación Galega de Municipios e Provincias asigna unha cantidad ao Concello de Carral para o mantenimiento do centro de saúde, que pode supoñer, non o podo dicir ahora fijo, nin sei se sabrá a interventora, pero ronda os 20.000 euros, e nós estamos gastando aproximadamente 20 a 30.000 euros en mantenimiento, máis en servicios. Non lle podo dicir as cantidades exactas, pero non é a Xunta a que leva o mantenimiento. A FEGAN danos uns cartiños para que o fagamos. E pasa así nun montón de concellos. Por eso que temos a aspirar a ter un centro de saúde novo. E para iso temos que ter terreno. E para ter terreno temos que aprobar o plan general. E mentre non aprobamos o plan general, se hai que compralo, gracias, porque hai cartos. Entonces, se hai diñeiro, pois podemos
podemos adquirir unha finca para facer un centro de saúde decente. Porque a financiación, seguro que petando nas portas, consíguese. Si, por alusión, se usted quere contestarme algo, non ten inconveniente en que o faga. A FEGAN está luchando dende hai tempo para que a Xunta asuma o tema do centro de saúde. En conversacións mantida con eles recentemente, non lle vou dicir nin cando, nin como, nin con quen, a día de hoxe a Xunta comprometeuse no mes de setembro a facer un calendario de entrega de asunción dos centros de saúde e aínda non o fixo. É independiente que haxa uns cartos que lle dean ao Concello de Carral. A obligación da Xunta é asumilo. Non temos por que asumir nin 3, nin 4, nin 10.000. Non temos por que asumir nada, independentemente dos cartos que nos dean. En referencia ás visitas que está facendo, fai ben, luche. É o que ten que facer. Non lle dicía ao noso Javier Gestal que era, pois agora luche que buscade vostede e saque para diante o que prometeu. E con respecto ao de Protección Civil, hai un presidente que falou con vostede e quedou de falar vostede con el e non o fixo, pero non vou a politizar, de verdade, non vou entrar neso, pero non engañen aos veciños. E con respecto a outro tema, no que non vou entrar, nin vou a profundizar, decirlle que o que vostede chama asesor foi nombrado e o tránsfuga non foi nombrado, que non ten competencias nin pode ir. Esa é a diferencia. E as funcións que levaba o asesor eran as encomendadas polo alcalde. En este caso, o tránsfuga non pode asumir funcións delegadas por vostede porque non pode estar no equipo de goberno. Esa é a diferencia. Non teño nada máis que decir. Moitas gracias. Podo dicirlle unha cousa con todo o respeto hacia o presidente ou presidenta de Protección Civil. Non sei quen é. Non sei quen é. Si Digo a vostede, é que está esperando a falar con vostede. é que non sei quen é. Non sei quen é, de verdad. De todas formas, gustaríame que saber quen é. Vamos a enterarase, pedirame unha cita, como alcalde que son, terá que pedirme unha cita para falar comigo. Relacionado co tema outra vez do asesor. Un asesor é asesor. Non pode tomar decisións de ningún tipo. Non debe, pero tomabas, verdad? Bueno, pois os concelleiros que eu teño aquí van tomar decisións. Non se preocupe. Alguna intervención máis? Sí, señor Fidalgo. Bueno, por alegacións... perdón. Por alusións. Sí, xa levo moitas horas levantada. Con respecto a Protección Civil, creo que tamén iba por min. Acabo de recuperar ahora mismo. 3 de marzo, lunes de Carnaval. Ponse en contacto conmigo unha persona de Protección Civil, non sei, secretario ou presidente, e me dixe podemos quedar ese día pola tarde. Digolle, ese día non, o miércoles. E me dixe, ok. Hasta o día de hoxe. 3 de marzo. Toda a comunicación, efectivamente, puxose en contacto comigo. Pero tampouco sei por que ten que poñerse en contacto cos grupos políticos. Eu encantada de recibir a él e a calquera persona. Pero sí é certo que se puxo en contacto comigo, sí é certo que lle dixe que o miércoles e sí é certo que non me contestou. Alguna intervención máis? Moitas gracias. Levanta a sesión.